Estamos co compañeiro deputado provincial Xosé Lois Jacome para presentar as nosas enmendas aos presupostos da Deputación. Unha das propostas que imos presentar é a humanización da estrada Puseiros-Mos para dotarla de beirarrúas, pasos de peóns e lomos reductores de velocidade. Esta estrada, que va de o Alto de Puseiros ata Mos, ata o río Louro, é de titularidade provincial. É unha das arterias de comunicación máis importantes de Mos, xa que cohesiona 4 parroquias: a Meiga, Dornelas, Torroso e Mos. E a través dela accédese ao CIP Pena de Francia, ao CIP Castro de Mos, á Escola de Música do Centro Educacional de Torroso, ao Pazo de Mos e a Senda Fluvial de Louro. Por iso solicitamos á Deputación que consigne unha partida para humanizar esta estrada. Outra das propostas que presentamos aos orzamentos da Deputación é a recuperación e posta en valor do Castro de Torroso. Para iso solicitamos á Deputación que destine fondos para poder mercar os terrenos onde se encontran os yacementos e así continuar cas excavacións e posta en valor. Dende a colección SON recolleremos estas demandas e as levaremos como enmendas aos orzamentos da Deputación de Pontevedra. A Deputación de Pontevedra está facendo deixación de funcións no mantemento desta arteria fulcral para o Concello de Mos. A estrada Puxeiros-Mos carece de beirarrúas, carece de arcéns e unha arteria que comunica dende colexios a auditorios. No Castro de Torroso, a Deputación de Pontevedra iniciou unhas obras hai xa 20 anos. 20 anos de paralización, 20 anos de deterioro deste castro que é un dos patrimonios culturais máis importantes de Mos. Polo tanto, tamén apoiamos esta iniciativa para que a Deputación de Pontevedra achegue cartos para a posta en valor e conservación do Castro de Torroso.